A chuvia foi unha das grandes protagonistas nos actos da Semana Santa de Paradela, en Meis. A augas e todo non impediu que os actores e actrices lograsen representar con máis ou menos normalidade a maioría das escenificacións ao vivo. Na xornada do Xoves Santo, as representacións puideron desenvolverse a pesar da situación meteorolóxica. Logo da misa tivo lugar a representación da Última Cea. A Talía chegáronse dúcias de fieis, algúns deles con candeas, que arrouparon a recreación das últimas horas de Xesús. Unha figura, por certo, personificada en Daniel Castro, un veciño de Meis de tan só 20 anos que debutaba este ano neste papel. Na mañá do Venres Santo celebrouse no adro da igrexa a escenificación das últimas horas de Xesús. Unha vez rematada, tivo lugar o Vía Crucis ata o Monte da Croa, lugar onde se representou a crucifixión de Cristo. Uns actos que arrancaron co público cuberto polos paraugas, pero que remataron con grandes claros no ceo. O peor dos momentos chegou na noite do Venres Santo, no desencravo e na procesión do Santo Enterro. A chuvia caeu a cachón sobre Paradela, impedindo desenvolver o programa tal e como estaba previsto. Os actos limitáronse á baixada das imaxes relixiosas dende o Monte da Croa, sen velas nin fachos. Por último, o domingo de Pascua, que si puido celebrarse segundo o agardado. A derradeira escenificación, a da resurrección de Xesús no adro da igrexa, deulle paso á misa solemne e á procesión. Unha xornada que, xa fora do aspecto relixioso, culminou en Paradela con música grazas á Asociación Cultural A Croa. Baixo unha carpa, as orquestras La Fórmula e América de Vigo puxeron o punto final a unha edición deslucida polo mal tempo, pero na que a veciñanza da zona volveu demostrar por que a súa Semana Santa está recoñecida como un evento de interese turístico galego.